Ay. Este vídeo tiña que estar subido fai bastante tempo, pero drogas, alcohol e algúns anciáns de por medio impediron que fixéramos. En resumo, tivemos bastantes e apaixonadas fantasías e aventuras sexuais, e Dante está dormindo na cama como un bendito despois da noite de pasión. Eu, como me levantei antes como auténtico macho cataluño que son, dime unha ducha e recordei que tiña que facer isto. Así que, sen máis dilación, e tamén sen roupa, os mellores clips de rehostia do ano! Merda. Cámara, acción. Castelao, merda. Tranquilo. Castelao, estamos de luto, por favor. Que morreu? No, me meches un montón, o sea. Me vas a echar línea. Me vas a echar línea completamente. Morreu a raíña... Vuelvo a otra vez. Larga vida a raíña, vamos para o puticlub. Que están ali dentro Manuel Antonio e Pedrallo e vai a ir a que nos fai o dos poros. No, pero... Que? Pedrallo, é Pedrallo. O que me mama o carallo. Está grabando? Moitos me preguntaredes por que fixen este vídeo. Veredes, primeiro iba a ser un vídeo porno. Veña, acción. No, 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 no. Tío, rapaz. Queres un pouco? No, no. Shakespeare, dende que che contrataron has de mirar. No, merda. Collo. Así, punta con punta. Collo. Así. Dale. Fuerte. Bueno, no fuerte. No te pases. Soy más forma, eso no es. Hostia, creo que te digo una hostia de verdad. Es una hostia de verdad, tío. Gañeche as terras. E ni sequera estábamos xogando un xogo de cartas bo, estábamos xogando a un xogo no que pon. Sí. Abre eso. No. Vale. No me esperarás que cabe uso. Para, ¿no ves que me estoy sacando aquí un coche? Veña, pasa. Por favor, un mínimo de respeto. No me esperabas que cabe. Me estoy poniendo, hostia. Veña. Aguántame esto. Ahí está, hijo de puta. Hostia, no me acuerdo cómo era el vídeo de Mr. Jackson. No. Vale, entón non te asustes polo que vai a pasar agora. Tío, que tes que facer é abrir a porta, simplemente.
Pero, o sea, cando? Cando che dea puta gana. Gracias, iso é todo. Ya está. Vale, listo, tiro. Sí, tiro de unha puta vez. Para, no, para. Tiro de novo que tense que ver, iso aí non sale en plano. Espera, un momento que teño que mover. Vale, listo, lanza. Vale, no, ves hechos pasos. Lanza. Ves hecho unha esquina dos pasos. Acción. Volvémonos a ver, Walter. E agora voume vengar por haberme quitado media cara. Volverémonos a ver, Heisenberga. Vete. Agora. ¿Estás preparado? Sí. ¡Au! Para, que me acaba de hacer un montón de daño. Hi, I'm Saul Goodman. Did you know you have rights? Constitution says you do, and so do I. No, merda, que ajena. Para de vender drogas. Él é o mellor rapero jalejo. Joshua. Rapea. Para o vídeo. Claramente tes que aprender a afeitarte, Daniel. Non podes facer un vídeo sen saber afeitarte. Isto é como facer un tutorial sobre como, que sei, resolver un problema co teu ordenador e ao final acabas queimando porque non sabes usar un ordenador. Fixadevos, ten un corte aquí. É unha cousa moi común cando non sabes afeitarte e fas un vídeo intentando Podes non usar o explicarlo. meu nome, por favor. Vale, vamos a intentar outra vez. Fixadevos, Dante comediante, cuxo nome non me deixe dicir, ten un corte aquí, acaba de pasarlle por enriba o rastrillo. É moi normal cando non sabes afeitarte, Tranquilos. tranquilos. Es que non podo ver o corte, de verdade. Podes te xirar, total, vamos poñer isto a cámara rápida. Mire como teño isto, está cheo de pelos. Que raro con a cuchilla para afeitar esta chea de pelos. Xa, pero dijo, demasiado cheo de pelos. O sea, isto vais a trancar. Se non corta tan mega como antes. Pero bueno, tiene que acabar a presentación. Puedes poner estas series de Mickey Mouse, no van a... Bueno, de Minnie Mouse, no van a aparecer, pero... Gracias por darte conta da diferencia. Son medio gay. Vale, listo. Así me gusta. Vanche quedar marcas dos meus pés no lomo, pero non pasa nada. O peor que sí. Vaya, grabando. Por favor, unha moeda, señor. Unha moeda. E canto pagades? A increíble cantidade de... Espera, no, merda, non me acordo da cantidade. Pásame o gibón. Graba. Estás? Sí. Unha moediña, por favor, unha moediña. Unha sola. Unha moeda para min. A comprar un bocadillo ou algo. Ai, que se me cae o sombreiro, por favor, unha moediña. Damas e cabaleiros, moitísimas grazas por este ano que tivechedes con nós. Foi un ano maravilloso, fixemos un montón de cousas e a idea é simplemente seguir mellorando e sacar novas e novas curtas cada vez máis divertidas. Sin máis dilación, moitísimas grazas, un saúdo e antes dos créditos vamos a decir cal foi o mellor clip do ano. E ese foi...